tose seca persistente, que normalmente piora de noite, a pesar de ter diversas causas, é máis común debido a algunha reação alérgica e, neste caso, o mellor a facer é combater a alergia, como o uso de un remedio antihistamínico como a loratadina, por exemplo. Além diso, débese descobrir a causa da alergia e evitar a exposición a esa causa. No entanto, existen outras causas que tamén poden provocar tose persistente, principalmente a exposición a poluição, o uso de cigarro ou a existencia de algún problema cardíaco ou respiratorio. Así, se a tose continuar por máis de unha semana, se piorará ou se for acompañada de outros sinais como catarro espeso, presenza de sangue, febre, ou dificultade para respirar, é moito importante ir ao hospital ou consultar un neumologista, un médico de familia ou un clínico geral para identificar a causa e iniciar o tratamento máis adecuado. As causas máis comuns da tose seca persistente são: 1. Alergia respiratoria. A alergia á poeira, pelo de animais domésticos ou polen das flores provoca irritación na garganta, facendo con que ocorra tose até que a causa da alergia respiratoria sexa identificada e eliminada. Este tipo de tose é máis común na primavera ou no outono. O que facer é fundamental identificar a causa da alergia, pois así me é posible evitar novas crises alérgicas. Além diso, pódese facer uso de medicamentos antihistamínicos para aliviar os sintomas. 2. Cigarro e poluição. O uso de cigarro ou a exposición a fumaza ou a cualquier tipo de poluição ambiental poden causar irritación na garganta, podendo tamén estimular o reflexo da tose, que tende a ser seca e bastante persistente. O que facer, nese caso é recomendado evitar ese tipo de exposición, ben como evitar fumar. Desa forma é posible evitar a irritación da garganta, a tose e o desenvolvimento de outros problemas de saúde decorrente da exposición frecuente, prolongada a fumaza ou poluição. 3. Asma. A asma é un problema respiratorio que provoca unha inflamación crónica dos pulmões que, além de tose seca, resulta en sintomas como falta de ar, fiado ao respirar e sensación de presión no peito. O que facer é importante seguir o tratamento indicado pelo médico, que envolve o uso de remedios inhalatorios que promoven a dilatación dos bronquios, facilitando a respiración e aliviando os sintomas. Além diso, é importante identificar o feitor responsável por desencadear a crise de asma, pois desa forma é posible evitar novas crises. Veja máis detalles do tratamento para asma. 4. Refluxo gastroesofágico. O refluxo gastroesofágico tamén pode causar tose seca após a ingestao de alimentos apimentados ou moito ácidos, debido á subida do ácido do estómago até ao esófago. Além da tose, os sintomas poden incluir sensación de bolo na garganta, ansia e má digestao. Conexa máis sobre refluxo gastroesofágico. O que facer para aliviar a tose e os outros sintomas de refluxo. É importante ter unha alimentación leve pobre en alimentos gordurosos, além de tamén poder ser indicado pelo médico o uso de medicamentos que promovem a diminuición ou neutralización da cuantidade de ácido no estómago. 5. Problemas cardíacos. Algunhas alteracións cardíacas, principalmente a insuficiencia cardíaca, poden provocar un acúmulo de líquido nos pulmões, o que faz con que a persoa sinta vontade frecuente para tosir.
Alem da tose, pode haver dor no peito, falta de ar no repouso, hinchazo na perna e nos pés, e cansazo frecuente. Saiba recoñecer outros sintomas de problemas cardíacos. O que facer, neses casos, é importante que o cardiologista sexa consultado para que sellan feitos exames que permitan identificar a causa da tose seca e, así, iniciar o tratamento máis adecuado na OS o con acento agudo para aliviar a tose, mas tamén para tratar a alteración cardíaca. 6. COVID-19. A COVID-19 é unha infección respiratoria que tamén pode causar tose seca e persistente, além de dificultade para respirar, coriza ou nariz entupido, febre acima de 38 grados Celsius e cansazo generalizado debido ao comprometimento dos pulmóns. Faça o noso teste de sintomas para saber o risco de estar con COVID-19. O que facer, en caso de suspeita de COVID-19 é importante realizar o teste rápido e o teste de PCR para COVID-19 para confirmar a infección e ficar en isolamento para evitar a transmisión para outras persoas. Além diso, é importante ficar en repouso e ter unha alimentación máis leve. Nos casos que há dificultade para respirar, é importante se dirigir para o hospital para que sexa feita un rayo X de tórax e avaliar a necesidade de internamento. Confira máis detalles do tratamento para COVID-19, como tratar a tose persistente. O tratamento para a tose seca persistente debe ser direccionado para solucionar a súa causa. No caso de tose seca de causa alérgica, além do uso dos medicamentos receitados pelo médico, é importante beber, no mínimo, 1,5 litros de agua por día, porque a agua ayuda a manter as vías aéreas hidratadas e diminúe a irritación da garganta. Tomar 1 coller de sopa de xarope de cenoura ou de orégano cerca de 3 veces por día. Estes xaropes posúen propiedades antitúsicas, diminuindo os accesos de tose. Veja como facer estes xaropes. Beber 1 xícara de chá de hortela, cerca de 3 veces por día. A hortela ten masao tranquilizante, antitúsica, mucolítica, expectorante e descongestionante, ayudando a aliviar a tose. Para facer o chá basta adicionar 1 coller de chá de follas secas ou frescas de hortela e 1 xícara de agua fervente e deixar repoar por 5 minutos. Coar e beber a seguir. Tomar remedio para tose seca persistente sob orientación médica, como o Vibral, Notus, Antus ou Itos Plus. Por exemplo, evitar a poeira dentro de casa, já que o contacto con animais e a fumaza do cigarro poden ser as causadoras da tose seca persistente. Casos de tose seca persistente por máis de unha semana, merecen máis atención, especialmente se o individuo tiver asma, bronquite, rinairo, cualquier outra doenza respiratoria crónica. Ela pode significar unha piora do cuadro e a necesidade de tomar medicamentos antihistamínicos ou corticoides.